O presidente do Goberno anunciou onte o plan de desescalada, un proceso que se divide en 4 fases e que durará ata finais de xuño. A fase 0 é a de preparación. Esta durará dende o 4 ata o 10 de maio. Nela estarán permitidas as saídas dos nenos, os paseos en familia que viven no mesmo domicilio e o deporte individual ao aire libre, algo que xa estará autorizado dende este sábado. Ademais, dende o luns permitirase tamén os adestramentos dos deportistas federados e das ligas profesionais. Nesta fase tamén entran en vigor as primeiras concesións na actividade económica. Algúns locais como os restaurantes con servicio de comida a domicilio ou os salóns de peiteado abrirán para atención individual con cita previa. A fase 1 arrancará o día 11 e, ao igual que o resto das fases, durará polo menos 2 semanas. Aquí empezarán as actividades do pequeno comercio. Estes establecementos abrirán cun aforo limitado do 30% e os clientes deberán manter unha distancia mínima de 2 metros. Ademais, tamén se establecerá un horario de atención ás persoas maiores de 65 anos. Nesta fase empezarase tamén coa apertura das terrazas ao 30% da súa capacidade. Con restriccións tamén abrirán os hotéis, os lugares de culto e incluso as instalacións deportivas ao aire libre. O sector agroalimentario e pesqueiro reanudará a súa actividade e permitiránse tamén as visitas aos museos. Ademais, poderánse celebrar tamén actos e espectáculos culturais de menos de 30 persoas en lugares pechados e de menos de 200 en escenarios ao aire libre. Os velatorios limitaránse tamén para un número concreto de familiares. A fase 2 comezará o día 24 de maio e prolongarase ata o 7 de xuño. Nesta fase permitirase o contacto social en grupos para persoas non vulnerables, así como tamén os viaxes a segundas residencias, sempre cando estean na mesma provincia. Os comercios limitarán o aforo ao 40% e os centros comerciais poderán abrir. Tamén o farán os cines, teatros, auditorios e o interior dos locais de hostelaría ao 30% da súa ocupación. A capacidade aumentarase tamén nos espectáculos culturais e lugares de culto. As bodas tamén empezarán a permitirse para un número limitado de invitados. E, por último, aínda que o curso escolar non comezará ata setembro, nesta fase poderán abrir algúns centros educativos. Para rematar, o 8 de xuño poñerase en marcha a fase 3. Aquí o aforo dos locais aumentará ata o 50%, respetando sempre os 2 metros de distancia entre clientes. Tamén se limitará o aforo na restauración e flexibilizarase a mobilidade xeral. Ademais, reabriránse as praias, as discotecas e permitirase a actividade nas prazas de touros. Con estes datos, e se a curva epidemiolóxica segue unha boa tendencia, o 22 de xuño volveríamos á nova normalidade. Iso sí, cabe destacar que a desescalada non será igual para todo o territorio nacional e o ritmo estará marcado pola evolución da pandemia en cada provincia.